Hoxe queremos ver como é iso de mocear en galego e facelo a través de internet. Parece que os galegos somos uns verdadeiros artistas na arte de facer as beiras en Tinder e noutras apps de citas. Na descripción que facemos cando creamos o perfil é onde nos podemos lucir e conseguir máis puntos. Porque aínda que non o pareza, os galegos somos che ben exixentes. Dende a conta Amante Galegofalante decidiron recompilar todas aquelas descripcións que utilizan o galego como arma de sedución. Hainas para todos os gustos. Histórico-dramáticas. O peor que pode pasar é que non cadremos ben, mais se perdeu en Chernóbil. Plumas, idades e físicos de todo tipo son benvidos. Se abres conversa cun dato curioso teu ou sobre algo que che interese, empezas ben, e se me fas rir xa. Moi, moi realistas. Todo moi amazing. Busco alguén para botar a sesta na súa casa. Graciñas. Descripcións que che poden alegrar o día. Imos rir porque chorar tupo nariz. Fan incondicional das barbas. Gústame o queixo, moito. A veces fago cousas. Posdata, a ver cando un Tinder só para camareiros que libren os luns, que se non, non hai maneira. Hainas que se lanzan ao galego portugués. Son un rapaz que lle gustan as fricadas como videoxogos online, xogos de mesa, etc., por un lado, e por outro a música, a festa, a cervexa, a artesá especialmente. Ademais disto, gosto moitísimo de andar polo monte, ir ao río e ao mar. E que non falten as enxebres. Moito palleiro para tan pouca herba seca. E que todas as persoas secas sexan coma nesta descripción. Son un seco, un cruce de toxo e cactus. Hai quen di que estou morto por dentro e ten razón. Teño moitas iniciativas e moitas cousas a medio facer. Os memes e os videoxogos teñen ese poder. Tamén me vai o de rallarme a cabeza con cousas filosóficas. E non, non che vou pegar por falarme en castelán. O galego é bonito, e se non me cres, esta é a miña palabra favorita. Estadullazo. Estas son só algunhas, pero hai moitas máis. Só hai que dar unha volta por Tinder para comprobalo.